La Casa de Chocolate fue el escenario esta mañana de una nueva concentración sindical, en este caso contra la privatización de la ampliación de la residencia de mayores de Cornuval. El Comité de Empresa de Trabajo y Bienestar pide una reunión con la consellera responsable, Beatriz Mato. Estamos aquí un xoves máis, xa levamos uns cantos pendentes de unha entrevista con a Secretaria Xeral e con a Conselleira de Traballo, todo é relativo á privatización do centro do Cornuval. En declaracións do alcalde do Carballiño, este centro vai se abrir de un xeito con unha xestión privada, e nós estamos en contra deso. Defendemos o traballo público, defendemos uns servicios públicos de calidade.